Continúa amarrado a Porto o pesqueiro de Marín, acusado polo goberno argentino de faenar ilegalmente na súa zona económica exclusiva, pendente da análise dos rexistros do satélite para esclarecer o ocorrido. O armador do buque galego está a viaxar nestes momentos ao país suramericano. Cristina Terceiro. Aquí na Argentina, a tripulación do buque marinense Playa Pesmar e tamén o goberno local están pendentes dos datos que ofreza a análise satelital. Unha comparativa dos rexistros de GPS dos guardacostas argentinos e tamén do Ministerio de Pesca español. Eles certificarán se efectivamente o buque estaba a faenar de xeito irregular na zona económica exclusiva argentina. Esta situación podría supor unha multa de máis de 500.000 euros para o armador galego. Os 34 tripulantes, na súa maioría da nosa comunidade, están ben pero con ganas de volver sair ao mar en plena tempada alta de capturas. Arestora, o buque continúa retido no porto de Comodoro Rivadavia na Patagonia Argentina e agárdase que mañá chegue ata aquí o seu armador para por fin unha situación que avivou as tensións entre o goberno argentino e o sector pesqueiro galego. O ministro español de Asuntos Exteriores confía en resolver como dous países amigos o contencioso deste pesqueiro. Alfonso Dastis confirma que o goberno está esperando os datos do GPS sobre a localización do barco antes de emprender algunha acción. Vamos a verificar cuando el pesquero llegue a puerto y se comprueben los datos de los GPS, etcétera. Cuál es la auténtica situación, lo que ha ocurrido, y esperemos que lo vamos a resolver como dos países amigos que somos, Argentina y España.